Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Treviño. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a un dos grandes do noso grupo cultural, Nós, a xente do redor. Rubén Pintos Martínez non só é un membro destacado desde os inicios do noso proxecto. Rubén é un mestre da palabra. Domina a nosa lingua cunha perfección envexable. As súas verbas, tanto na prosa como na poesía, nos emocionan sempre que temos a oportunidade de que caean nas nosas mans algúns dos seus excelentes traballos. Hoxe Rubén, no número 20 da nosa revista, regálanos unha mostra dos dous estilos literarios. Eu tentarei poñer voz ao seu poema A Queima. A queima. Queimante como unha bruxa por ser meiga, por ter resistir a teima dos que nada saben e todo din sen decir ren. Desolante na nada, ti que o fuches toda, ar, lume e terra, dos que nada agora queren, dos que nunca tiveron ren. Non se puxo de moda nin onte nin arestora, é a estupidez humana dos que todo entenden e nada atenden. Secarante ata auga con pó de cinza e choiva ácida por decires amén aos que en nada creen. Mesmo a túa faciana borrarán da terra se seguimos a teimar coa queima. E non nos afastamos de quen afástase da túa beleza e do noso ben. O teu meigallo resurdirá coa forza da queimada, con rexo e a fouteza, cos espíritus do alén e os nosos devanceiros no Edén. Grazas, Rubén.